Boas noites. Esta tarde falláronse os premios El Progreso Muralla de Lugo de debuxo e redacción, nos que o xurado tivo que elexir entre 2.700 debuxos e 320 redaccións. As gañadoras foron dúas nenas de Lugo e Ourense. Marta Rodríguez e Lucía Rodríguez son as gañadoras da 16ª edición dos Premios El Progreso Muralla de Lugo. Nas imaxes poden ver o debuxo de Marta, unha rapaza de Lugo que participou no concurso de xeito individual. Na categoría de redacción, a gañadora foi Lucía, unha nena de Ourense. Nesta edición, o xurado tivo que elixir entre os máis de 2.700 debuxos e as 320 redaccións participantes. Traballos cheos de imaginación e talento, tal e como aseguraron os membros do xurado. Valoro muchísimo es que hemos llegado a la 16ª edición y bueno, tener esta continuación y con tantos trabajos yo creo que es un gran éxito. Para mí es lo más importante y que sigan participando colegios y las 4 provincias gallegas. É unha satisfacción enorme, primeiramente por ver o talento que temos non só na cidade de Lugo, na provincia, sino en outras provincias que tamén participaron. Ver a afluencia masiva de participación é tremenda, tanto a nivel artístico como a nivel literario. Había un gran nivel que pon de manifesto que temos unha canteira tremenda. E por outro lado, a gran labor que facemos de promoción que se fai desde o Progreso, desde o Grupo Progreso, de promoción do patrimonio da humanidade. A valoración moi positiva, con un incremento da participación tanto no concurso de dibuixo como na redacción e bueno, eu tamén teño a sensación de que tamén aumentou a calidade. Parece que cada ano imos dando un paso máis cara á perfección casi perfecta, non? Unha valoración realmente positiva en calidade, en cantidade e en concreto, sobre todo, porque reflicte todos estes valores que se poñen, digamos, como principales neste ano, nesta convocatoria. Debuxos moitísimos e redaccións tamén. Eu creo que, ante todo, hai que valorar a altísima participación que hai nestes premios, non só de nenos e nenas de Lugo, senón tamén das outras provincias galegas. E iso é moi importante porque fai que un labor de proselitismo a favor da muralla entre os máis pequenos. O Plan de Obras e Servizos, dotado con 4,5 millóns de euros, finalmente non se aprobou, xa que foi rexeitado por unanimidade polos 25 deputados no pleno da Deputación celebrado hoxe. O Partido Popular e o deputado non adscrito botaronlle en cara ao presidente Darío Campos que antes había que aprobar os orzamentos da institución provincial e, ademais, presentaron as súas emendas á proposta do bipartito. A pesares de que as emendas saíron adiante cos votos do Partido Popular e de Manuel Martínez, finalmente ambos votaron en contra por considerar que é preciso aprobar antes de xeito definitivo as contas provinciais, algo que para a oposición xa vai con moito retraso. Nesta liña, Elena Candia pediulle a Campos que convoque un pleno extraordinario para aprobar o POS e os presupostos no que os populares renunciarían ao cobro de dietas por esa sesión. Dende o Goberno provincial tamén votaron en contra do plan emendado e consideran que o voto dos populares e o de Martínez responde á súa estrategia conxunta de boicotear o equipo de goberno. O pleno volveu a ser moi bronco e Campos ameazou con expulsar outra vez o alcalde de Becerreá. Antes de comezar a sesión, Campos expresou as súas condolencias e a súa condea ao asasinato de Tatiana Vázquez. Destínanse un total de 4.481.983 euros. A diferencia de anos anteriores, os criterios e a ponderación para obter a puntuación difiren dado ano anterior. Consideramos que a poboación debera supoñer o 40% nesa puntuación, a superficie de cada concello o 30% nesa puntuación
e as entidades de poboación o 30%. Nesa proposta suprimimos o 15% de esforzo fiscal que estaba contemplado en anos anteriores. Presentei dúas emendas que, basicamente, unha era coherente, que era manter os criterios que se manexaron durante todos estes anos, e outro, hasta podo dicir que era incoherente, que era baixar dos 18.000 euros que había baixado, pasar ao grupo de goberno, pasos de 20.900 a 18, eu había solicitado na comisión informativa anterior 10.000 e na emenda que presentei ayer pedía 6.000. Creo que se debe de esperar a que se aprobe o presuposto e despois presentar o POS. Nos na comisión informativa xa dixemos, no grupo non escrito hai unanimidade, xa dixemos que non había problema en que esas comisións, eses plenos extraordinarios non se pagaran. Esta institución necesita ter os orzamentos aprobados de xeito definitivo. Hai dúas ou tres reclamacións presentadas e, dende logo, a primeira prioridade pedímoslle encarecidamente nesa comisión ao presidente é que nesta sesión plenaria se deixasen aprobados definitivamente os orzamentos. En segundo lugar, e dicía o secretario nunha sesión plenaria anterior que en tempo de turbulencias non facer mudanza, era unha reflexión moi propia nesta institución ata que o presidente sexa capaz de obter o respaldo suficiente como para poder adoptar en solitario as decisións. Pero non só esa frase non invitou a reflexionar, senón que en cada decisión que adopta intenta provocar. E incluso intenta provocar no plan de obras e servicios, non? A presidenta provincial dos Populares, Elena Candia, dixo hoxe que se hai traidores entre os militantes do seu partido, ela non os coñece. Tamén dixo que se algún valor ten o Partido Popular é o dos seus militantes e non quixo entrar a valorar as palabras que neste senso verteu estes días o voceiro municipal popular Jaime Castiñeira. Candia dixo que as palabras de Castiñeira nin lle gustaron, nin lle desgustaron e que simplemente as acepta dentro da liberdade de expresión de cada persoa. Eu non nos coñezo. O Partido Popular, se algún valor ten, os seus militantes e a súa xente, que ademais nos apoian xornada electoral tras xornada electoral e non en vano, por iso somos os partidos que hasta agora sempre gañou as eleccións nesta provincia. Prefiro non facer ningunha valoración, eu creo que somos un partido en donde quedou moi claro que cada un ten a liberdade de expresión para decir o que considere convinte. Eu faigo un chamamento de posta en valor da nosa militancia porque certamente é o máis importante que temos, non? O que lle damos as gracias polo seu traballo, polo seu apoio de xeito continuado cada día, e máis en circunstancias complexas como as que nos tocou vivir na pasada legislatura, intentando defender decisións de goberno moi duras que con moita responsabilidade entenderon e defenderon. Entendo que nun país libre cada un pode expresarse con liberdade. Nin me gustaron, nin me disgustaron. Aceptoas dentro da liberdade de expresión de cada persoa. O conselleiro de Economía e Industria, Francisco Conde, visitou hoxe as novas instalacións do Centro de Investigación Aerotransportada de Rozas e dixo que a cooperación entre administracións sentará as bases para situar a Galicia á vanguarda tecnolóxica dos avións non tripulados. Conde destacou que a modernización das instalacións de Rozas suporá un investimento conxunto de 10 millóns de euros. O conselleiro de Política Social, José Manuel Rei Varela, tamén se achegou hoxe a Lugo para participar na inauguración do Centro de Recursos para Persoas con Discapacidade Física de Cogami en Fingoi. Estas instalacións ofrecen un servizo integral de apoio a través dun centro de día, aulas de educación de adultos e programas de formación de cara ao emprego. Durante esta visita, na que tamén participaron outras autoridades, como a alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, Rei Varela avanzou que o Consello da Xunta recoñecerá este xoves o dereito á dependencia de 200 lucenses. Ademais, o conselleiro tamén lembrou que a Xunta de Galicia mantén un contrato con este centro para o concerto de 25 prazas. En virtude deste contrato, o Goberno autonómico aporta máis de 233.000 euros.
Na tarde de onte, a conselleira de Infraestructuras, Etel Vázquez, tamén se achegou ata a cidade para reunirse con membros da Asociación Lugo Non Perdas o Tren e da Federación de Asociacións de Veciños. A conselleira comprometeuse a mediar ante o Goberno Central para tratar de mellorar os servizos ferroviarios na provincia. Nesta liña, ratificou o compromiso da Xunta para reivindicar ante o Goberno Central o AVE para Lugo. Os representantes veciñais tamén lle plantexaron outras demandas, como a necesidade da construción dunha estación intermodal e a necesidade de mellorar frecuencias, tempos e prezos, tanto na liña convencional como no servizo FEBE da Mariña. O Pazo acolle este venres e o domingo os dous seguintes encontros do play-off entre o Breogán e o Coruña. Neses dous partidos, o capitán Dani López agarda sentenciar a eliminatoria coa axuda da afección. Hemos competido a muy buen nivel, creo que han sido dos partidazos, que para el aficionado pues la verdad habrá sido un placer haber ido al pabellón, porque creo que se está viendo muy buen nivel de baloncesto, y lo más importante para nosotros es que hemos conseguido invertir el factor cancha y ahora pues tenemos la oportunidad de rematar aquí en el Pazo. De momento estamos centrados en el partido del viernes, vamos a ir paso a paso, vamos a intentar sacar esta segunda victoria que para nosotros sería fundamental para meterles muchísima presión y bueno, lo veo bien, ¿no? Creo que el equipo estamos en un muy buen momento y que tenemos que aprovecharlo. Pues quizás la primera es aprovechar que ahora tenemos el factor cancha y que esto se ponga como estuvo el año pasado, ¿no? A reventar y que la gente apriete, que la gente nos lleve en volandas. Esa es una de las claves para nosotros. Y luego seguir en la misma línea, pensar sobre todo en el equipo y en que ganar está por encima de cualquier cosa, de cualquier individualidad, y eso es lo que vamos a intentar. Estar voy a estar. Lo que no sé es bueno, a qué nivel físico voy a poder estar, pero bueno, lo importante es eso, que sigamos en la misma línea. Yo voy a intentar sumar de cualquier forma y allí voy a estar, ¿no? Como han hecho siempre aquí, con ilusión, apoyando. Bueno, no creo que haya ninguna afición en la liga, y me atrevería a decir en España, que acompañe a su equipo en un playoff, en cuartos de final, y haya más gente de tu afición jugando fuera que la que hay en casa, ¿no? Y que hagan muchísimo más ruido y que canten el himno ellos solos. Bueno, es un lujazo. Son cosas que les digo a mis compañeros que hay que disfrutar, porque no se vive, un deportista no tiene ese privilegio cada día. Entonces, bueno, creo que nos van a llevar en volandas. Creo que van a apretar mucho y que van a responder como han hecho siempre. Isto foi todo por a nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Deixámolos agora con imaxes da exposición A la vuelta de la esquina, que se pode ver na Galería Isco. Que teñan moi boa noite, de mañá.